Olles poñendo aquí algunhas imaxes incluídas do Domingo Malagón. Que bonito. Isto supoño que conocedes, non? Home. Pero fixadvos como vestían, Non vos quededes co aparente. Como visten esos estudantes? De corbatiña. Todos de corbata. Eu, cando fixemos o 50 aniversario de Peritos, lles decía, éramos os peritos de Franco, na maneira de vestir seguro, de corbata, ben atildados, de traxe, e así viñamos a clase. Logo nos fomos... E este conocedelo, non? Ah, sí, aí na organización de... Xa levaba o mismo pelo. Non volvín a este pelo, pasei por diferentes fases. Sí, efectivamente. Esa corda ben. Mira, De vello gaiteiro, se di. E aquí está, aquí está unha persona que vos citei eu antes, que aproveito para... A primeira pregunta vou a facer a propósito desta foto, non? A ver se non lo conta ou non, ou sabe ou non. Porque antes estaba falando de como no grupo dos 7 que fixeron as negociacións con Suárez, o Partido Comunista de Galicia, que tú eres o secretario de organización, se non recordo mal daquele momento, colocou a un galego que non era comunista, que era este señor, Valentín Paz Andrade, representando a Galicia como nacionalidade histórica, entre os 7 que negociaban con Suárez. E sabes algo deso? Home, claro, eu metín a Valentín nesto, amigo. Vamos a ver, nos fixemos un tinglao, unha rede de xuntas democráticas, e eu organicei directamente a de Vigo, incluímos a Valentín Paz Andrade e a Víctor Moro e outros. Estuvo tamén Alfonso Álvarez Gándara, Barbó, que xa morreu, unha serie de persoas coñecidas do ámbito cultural, do ámbito profesional e da burguesía, porque teñamos ese gusto de buscar alguén da burguesía que non é da burguesía aperturista do réxime, era da burguesía que era democrática con interioridade, porque Paz Andrade, bueno, ele sufriu un atentado na época da República por parte dos anarquistas, pero era do Partido Galeguista, non? E que formou parte do Frente Republicano. E votamos man de Valentín, primeiro para presidir a Xunta de Vigo, logo a Xunta de Galicia, fixemos depois da Revolución dos Cravos unha xuntanza en Viana do Castelo, e logo enviamos as negociacións de Madrid buscando sempre un representante que fora aglutinante dos galegos demócratas daquel momento, pero é que non sei que pasou. Bueno, si sei o que pasou. Todos os que se asuntaron con nós para loitar contra a ditadura aínda na clandestinidade, case ningún prosperou políticamente, porque depois cambiou o que ahora se chama clase política radicalmente, que é un término que a mí me parece odioso. E o motivo é o seguinte, que a xente que vale para unha cousa non vale para o que ven despois. Non o digo negativo, porque é moi importante que houbera xente de esquerdas, galeguistas, en fin, de todo, tamén de dereitas que foran centristas, como se empezou a decir, etcétera, para que se traballaran esas institucións que acabábamos de crear. Pero esa xente non valía para a loita da clandestinidade. Non valía. Ou se estuvera nesa loita estaba nun segundo plano. Unha vez lle preguntaron a Paco Frutos por Piqué, o que fora ministro de Franco, ¿no?, que presumía de haber estado no PSU de Cataluña, de Aznarse. E entonces lle dixo Paco Frutos, eu non o coñecín, claro, xente que estaba na periferia, que adquiriu certa experiencia con nós, etc. E logo seguiu unha política, neste caso, no Partido Popular. É dicir, eso non só no caso no que estamos, é que históricamente é así. Dice, a revolución devora ao seu dirixente. Claro, é que non, os dirixentes non valen para as fases posteriores, son absorbidos, e tampouco queren moitas veces, porque realmente cando a min non me interesaba facer carreira política e eludín ocupar calquer posto desde o momento que tuvemos posibilidade, ou me desinteresei, etc. E tivo que vir outra xente. Algúns dos dirixentes da clandestinidade continuaron xogando un papel político. Home, o máis coñecido é Vicente Álvarez Areces, Tinín, que foi o dirixente do partido e do movimento estudiantil en marzo do 68 en Santiago de Compostela. Acaba de xubilarse prácticamente como presidente polo PSOE da Junta do Principado. E que foi o que fixo esta foto. E que foi o que fixo esta foto
que é do 68. Porque era o que movía a todos os estudiantes. E ese era compañeiro meu da dirección do PCG na clandestinidade, pero é unha excepción. Es decir, en general, incluso na esquerda surden, non digo outra xente, sino incluso outros partidos que estaban nun segundo plano durante o franquismo ou ben dedicados pois a cultivar a ideoloxía, en fin, determinados aspectos que logo resultaron importantes, por exemplo, no caso do nacionalismo, e que logo resurden cando se presentan as eleccións democráticas. E, de feito, se produce un cambio de hexemonía na esquerda do PC ao PSOE nas eleccións primeiras, no ano 1977. Tamén porque o PC pertenecía ao Movimento Comunista Internacional, había unha crise nese sentido, etc. Pero tamén porque, ao cambiar a situación, moita xente que nos apoiaba na clandestinidade despois apoiou o PSOE, que nace nas primeiras eleccións democráticas. Ao final, a clave de todos estes fenómenos hai que buscalo na base, no fondo, non na superficie, na base social. Entón se produce un cambio dos que estamos na política. Por eso que os que estábamos aquela non nos consideramos vocacionalmente políticos, simplemente utilizando o linguaxe da época, pues, estábamos na loita ou na revolución. Veña, ahora vos tocaba. Eu xa fixen a primeira pregunta para abrir boca. Eu quería tratar un tema incómodo, non sei, igual que responder ou non, pero en que consistía a tortura e como se executaba? Porque non podía ser física ou psicolóxica para que vostede pois dilatase información. Que, Tito? Que facemos? Falamos deso? Claro. Vamos a ver, eu o tema da tortura... Dá usted ese permiso? No, o tema da tortura, eu en principio me contaba un caso Tito, non? Eu en principio o meu caso está ben documentado porque os compañeiros que saliron antes tiñamos que pasar legalmente ante un xuiz, denunciaron o que estaba pasando comigo. E logo eu tamén denunciei e atopamos un xuiz demócrata e abriu un expediente aos policías que nomeábamos, que están por aí todavía. E entonces eso resultou amnistiado e nos foi comunicado. Eu comunicaron aos restantes, eu seguía preso e non me enterei de esa comunicación porque non me enviaron a cadea o feito de que os policías que nos denunciamos pois resultaron amnistiados porque no 25 aniversario da exaltación del Generalísimo pois hubo unha especie de amnistía de delitos comuns e aí eso salvou, pechou o expediente no que estaban os tres policías que eu denunciei e que nos denunciamos. Entón, eu non son moi partidario de falar demasiado e estuvemos vendo que na querella argentina se meteu algunha xente tamén a falar deso e os vin na televisión e falan moi pouco. Por qué? Porque pensamos que non hai un grado de interés en facer justicia sobre ese tema. Porque o problema dos torturados, como é un delito de lesa humanidade, é un problema de facer justicia e de reparación e de restaurar a verdade. De verdade, justicia e reparación, igual que os desaparecidos da Guerra Civil. Entón, aínda atopa xente do PP que dice, bueno, pues sí, claro, tienen derecho sus familiares a que tengan un entierro digno, ¿no? Os que están nas cunetas. Pero non hai ese mismo interés cos que foron a mellor tiroteados ou torturados. Ese ambiente non existe. Entonces, o problema é que se eu conto eso en detalle é que pois se preste a sensacionalismo e morbosidade sobre o tema. E notei que estos, como que falamos, Paco Lobatón e outros, na televisión máis ben facían o que fago eu, contar algunha anécdota. A mí fixeron unha reportaxe no Faro de Vigo, 2 páxinas con fotos e tal, e insistían no tema, o xornalista, un amigo daquele, Fernando Franco, daquela época. E eu lle contei unha anécdota, porque penso que
que o momento de contar todo con claridade, aínda que hai textos por aí, é cando en sede judicial, porque no caso dos desaparecidos durante a Guerra Civil morreron todos, pero no caso dos torturadores están vivos, están aí. En Vigo e en Ourense, concretamente, con algún me teño atopado algunha vez, etcétera. E entonces van a ser xuzgados, se vai a dar a coñecer a verdad sobre o que se facía nas comisarías e nas cárceles franquistas, vai haber reparación para a víctima. Claro, moitos de nós, eu creo que a inmensa maioría, algúns que non queren nin oír falar de tema, e outros non temos ninguna necesidade personal, nin de vinganza, nin de nada. É dicir, no sentido que, ademais, sempre é un pouco costoso emocionalmente recordar eso, non? Sempre é costoso emocionalmente, e o faríamos con gusto si os temas de memoria histórica pasan da xusticia argentina á xusticia española, é dicir, ante un xuiz. E, ademais, no meu caso, é que hai textos, hai fontes, tanto para retomar o tema desde o punto de vista judicial como fontes históricas, porque eu redactei uns folios que saliron da cadea de Ourense pois a través de meus pais ou de abogados, xa non recorde, que logo foron parcialmente publicados, porque teño que recuperar o texto completo do arquivo do PC de Madrid. E nada, por non eludir completamente o tema físico das cousas. Hai a diferencia de palizas, malos tratos, e a tortura era sofisticada. A mí, as cousas así máis brutas, pois foi a cigüeña e, sobre todo, o quirófano, que foi o máis bruto que me pudo ter deixado inútil nunha silla hasta o día de hoxe, non? Pero, bueno, eso quedaría para outra charla posteriormente, pero ante un xuiz, ou no momento que eso sala a luz completamente e simplemente pois haxa unha orde de detención contra José Manuel Rivera, como se chamaba, o José Manuel Orbán e Serafín González, policías que andan todos eles por aí e que aparecen na documentación judicial que nos conservamos, pois polo menos na fase de investigados ou imputados que se di agora. Como vedes, facer historia oral non é tan fácil. Pero o que sí que podes contar, que eu creo que non o acabaxe de contar e a mí me interesaba, era como se produce a detención do 71, porque isto foi a de Ourense, non? No 70. No 70. E a do 72, a de Vigo. É dicir, non o que pasa despois en comisaría, senón que estabas facendo ti para o Partido Comunista de Galicia naquele momento e como te localiza, como se sabes, bueno, esa factualidade do que te leva a comisaría, non? Vamos a ver, son dos casos. Por que te prende? Nos dos casos por actividade sindical. Vamos a ver, no caso de Ourense, bueno, eu con Manuel Peñarrey coordinábamos unha rede na provincia de Ourense de campesiños construída por min viaxando por toda a provincia en base aos guerrilleiros que quedaban dos anos 40 e aos puntos de apoio da guerrilla principalmente en varias zonas de Ourense, no Ribeiro, na Limia, en Verín, en Bande, Valdeorra, non caeron todas. E entonces simplemente o que ten de salir á superficie é que, aparte das octavillas polo non pagar da cota empresarial da Seguridade Social Agraria, os meus compañeros me pediron para unha aldea de Verín, Mourazos, unha octavilla por un problema dun cura facha, pero non sei se vive todavía, que ainda sigue sendo facha ali en Mourazos. E entón era un xoven campesino que era o que levaba o contacto con nós, e a octavilla, como facía referencia a un tema moi local, permitiulle a policía preguntar quenes estaban contra o cura ali e deron con este rapaz. E logo con xente no resto, en Verín, noutros lugares, na Limia, e chegaron á capital de Ourense. E simplemente algúns falaron, pero como eu na clandestinidade teñamos un nome falso, non? Eu era Simón naquel momento. Entonces, a min, eu estaba en busca de captura por outra caída en Vigo e non sabían
que andaba por Ourense, inda que eu andaba con meu carné de identidade na pensión. Nunha delas, ademais, compartín habitación con un que estaba estudiando para a policía e que logo foi confidente da policía na Universidade de Barcelona. Son pequenas historias. Un día ainda topei hai pouco, acabou máis na policía, anda medio tolo por aquí, nas ruas de Santiago, e anda medio tolo. Bueno, pois entonces el se enterou, despois de coñecerme a mí, quen era eu. Andábamos todos aí moi mesturados. E entonces, nada, de momento non sabían máis que un tal Simón, coas características físicas. Bueno, foi unha caída moi violenta, o sea, empezaron golpeando moito e machacando moito a xente. Viu xente de Vigo, cando se deron conta que o tal Simón era Carlos Barros, e entonces os de Vigo viñeron como expertos en tortura e interrogatorios, ¿no? A parte dos nomes que xa dixe, estaba Nieto, que morreu, e lle dixo a Carlos Núñez, o irmán de Manolo Núñez, que era meu compañero, e dile a Carlos que lo quiero mucho. Así é. Entonces, moi cabana que pariu, decía eu, porque el estivo dirixindos dende as oficinas, os interrogatorios e as súas diferentes fases, e non cedeu hasta o último momento, hasta que eles tiñan a certidume de que non ia a decir nada. Entonces, nese sentido, pois sona un pouco así paradoxal, non? Esas declaracións de amor premorte, porque logo morreu, era un tipo xa maior de todos eles, que era bastante novo, el e Beñitiño, que era o policía o comisario de Ourense, que se automarxinou ali. Toda unha historia que conviña a mellor reproducila máis no seu detalle. Entón, como chegan a min? Pois non o sei. Eu estaba nunha pensión ali, é certo, con meu nome, eles non cruzaban datos, non tiñan a posibilidade de utilizar registros, etc. Era todo moi precario. A policía era moi mala na época franquista. O confiaba todo á violencia. E entón, como chegaron a min? Por parte de algún dos meus compañeiros que podía terme localizado? Non o sei. Había un tipo ali do que sospeitamos, porque era unha persoa que estaba con nós e se movía en toda a provincia, pero ele estaba na clandestinidade por outro motivo, de algúns pequenos roubos, era un pequeno delincuente. E sempre tivemos a sospeita de que el podía ter sido en algún momento o punto informativo para que a policía chegara a min. Pois non sei como chegaron a min. O que si é certo é que me detiveron pistola en man dous tipos. Eu viña de regreso dunha reunión coa dirección do partido na clandestinidade que as facíamos nos arredores de Santiago, onde estaba desde Ourense en Santiago, a reunión de toda Galicia da dirección do partido na que estaba Vicente Tinín e tamén xente de Ferrol, Geluco, etc. E entón xa dixen, bueno, hai unha caída en Ourense e a min me pode quedar un tris de que me collan. Pero ninguén dixo nada. Me volvín sabendo no tren, sabendo que podían estar esperándome. Por lo tanto, houbéramos tido algún contacto previo cando empezou a caer os camaradas, a linguaxe da época, previamente, e nada, eu tiña unha decisión tomada de quedarme, non? Eso é obvio, e non me veía de exiliado nin cousa parecida, e quedarme e aguantar o que viñera. E pensando que a mellor non me podían localizar, ou sí. E cando cheguei a casa había un tipo con unha pistola que logo me din conta que como non había a Brigada Político Social en Ourense, viñeran os de Vigo e botaron manda a Policía Criminal de Ourense. E o tipo estaba todo o rato movendo o carro da pistola, etc., para asegurarse de que tiña bala en recámara. Tuve que eu tranquilizalo, me vai pegar un tiro no primeiro momento, en calquera momento, como aínda fumaba daquela, pedilles un pitillo e me puse tranquilamente a fumar ali, tratando de que fulano se tranquilizara. E iso por que é debido? É debido porque a fama me precedía, non? E entonces, sobre todo, bueno, porque xa tiña un bo expediente policial anterior, non? E entonces, como se houberan detido, pois eu
eu que sei, a Santiago Carrillo... Ao Lute. Sí, o a Santiago Carrillo sin peluca, eu que sei. E entonces, en ese sentido, moi nervioso. Non se sabe que tiña máis medo, non? Pois sí, lle temblaba. Non sabe quen tiña máis medo. E logo o que sí podo decir é que eu tiñamos asumido que podía pasar eso, os dirixentes o asumido. No primeiro momento eu recordo que Pilar Bravo, que era a xefa de organización do partido na Universidade de Madrid naquel momento, me decía, cando eu estaba empezando, me decía, a tortura se aguanta. E me facía referencia a un libro de un periodista francés que foi torturado en Argelia e que insistía neso. E ese libro lle perdín a pista que outro día Peñarrei en Ourense me dixo, teño ese libro eu, teño que buscar en librerías de vello para conseguilo, pero tiñamos a idea de que nos podía pasar e de que se podía aguantar. E tamén o PC nese sentido era o partido dos executados e dos torturados. Entonces, e aguantaban, os dirixentes polo menos aguantaban. Entón, tuvemos eso. E a mí me deron, por falta de experiencia, os policías de Ourense que me prenderon, o cual podía ser perigosa para min, me deron a oportunidade de situar o ambiente no meu favor desde o primeiro momento, a pesar da miña mocedade. E que eu fixe unha especie de declaración previa de intencións de por que non lles iba a decir nada. É dicir, lles decía, si vos dou unha uña, queredes o brazo inteiro. Entonces lle expliquei por que eu estaba nestas cousas. Falei de meus pais, da clase traballadora, dos sufrimentos, e todo eso, e fixe un discurso ético-político que o sentía realmente, ¿no? Que os colocou un pouco a defensiva. Porque, claro, para conseguir resultados e que o detido entre en pánico cos golpes e practicando unha psicología moi agresiva, ten que entrar, hai que darlle hostias desde o momento que entra ali, e unha presión psicolóxica fortísima, e todo eso. A mí me permitiron estar como estou agora, estar ali explicando e sentado, etcétera, e todo eso. E non quereron en ningún momento que poidera cumplir eso que lles prometía a eles, de non decir nada, ¿no? E de feito, como nomei a meus pais, despois me dixeron que os traían presos dende Vigo, entre outras moitas cousas, ou como colgarme de unha viga tamén, ou facerlle daño aos meus pais. Eu o tema dos meus pais me fastidiaba, pero o asumía, porque meus pais como eran xente dura e sei que non habería maior problema. O de colgarme dunha viga non creí. Simplemente fixe o meu cálculo, porque desde o primeiro momento tratei de actuar con moito rigor por exemplo, nas horas de sono, para estar ben. Por exemplo, antes de cada interrogatorio pasar polo baño, porque xa pasaba por unha experiencia de algunha paliza en Madrid, onde o esfínter e todo eso, claro, ¿no? E iso, como hai un problema na relación cos interrogadores, hai un problema de quen está por riba de quen, polo menos moralmente, quen está por riba de quen, e iso destroza a moralidade do que está preso, claro, porque se alguén máis vai a ir, que aproveite. Entonces, que pasa? Pero podemos esperar a que acabe de falar. Bueno, e entonces, en ese sentido, eu facía o cálculo de que podía salir dali ferido, pero non morto. O sea, quero decir, un cálculo político. É dicir, que a pesar de que ao non ser eu do Ourense e estar en busca de captura, pensaba que comigo podían empregarse máis a fondo que con meu querido amigo e compañero Manuel Peñarrei, que non o tiñan na celda, o tiñan al lado, permitían que a muller lle truxera a comida, hasta estuvo o que era o patriarca galeguista de Ourense, que viu a visitalo, porque Otero Pedrallo viu a visitalo, hai unha foto dele ali no pasillo,
Entonces, con Manolo Peña, pois era un médico, sobre todo o seu pai moi coñecido na provincia. Comigo pensaban que como era moi novo e como era, ademais de Vigo, que non era de Ourense, podían conseguir máis resultados. Entón, a idea é, eu podo salir ferido, pero non morto, non se atreven a que sala morto. E conforme iban facendo cousas diferentes, sempre iba un paso por diante deles, pensando que despois do quirófano iba a vir o tema das corrientes, que sabía, porque máis ou menos algo non se falaba moito, pero algo se falaba, que o estaban poñendo en práctica, polo menos noutros lugares de España. O que non sabía eu nese momento, e iso descubrino hai moi pouco, e é que no tema do quirófano me romperon unha apófisis, me estuvo doendo durante un tempo na espalda, a segunda vértebra transversal dereita, apófisis transversal dereita. E leí outro día, por casualidade, buscando, que iso pudo supoñerme pois perder a mobilidade do corpo na mitad baixa, no? É o que pasa cos accidentes tamén cando se rompe aí afecta a vértebra e todo eso. E logo eu comentei a Manuel Peña Rey, e eu xa sabía daquela, pero nunca mo quiso decir. Xa sabía que isto puideches, porque o quirófano consistía non exixía, como a mellor o tema das corrientes, que non mo fixeron, ningún aparato, ningún coñecemento técnico. En unha mesa che poñían de espaldas con a mitad da espalda fora, non? E panza arriba. E logo se poñían en riba túa, coa rodilla nas canillas, daban puñetazos, tal, que eso era de menos. Eso era a parte máis divertida, porque na medida que estuveras horas así, se producía un shock. Eu, de feito, recordo, non sei canto tempo me tuveron, porque unha das veces me sacaron, me tumbaron no chan porque non me mantiña en pé, e me dixeron se quería falar, non? E dixen que non, e me volveron a meter, e xa non teño recordo posterior de que me volveran a sacar. Xa non sei canto tempo estuve. Sei que tuve 6 ou 7 días, e non sei canto tempo estuve, e obviamente perdín o sentido nalgún momento. E entonces eso terían que dicir eles. Foi a fase, o plato forte do que me tiñan reservado pola experiencia de outras veces, etcétera. E estuveron hasta que, se a persona se desmaya, e todo eso, pois chega un momento que volven a estar nesa tesitura de se nos morre, que facemos con el, ou non. Entón, o tema que diferencia a tortura en España, neses anos da tortura en América Latina en algúns países, en América Latina, por exemplo, en Argentina, Chile, Brasil e outros sitios, non lles daba igual que morreras ou que vivirás. E aquí aínda non era así, é dicir, polo menos no tardo franquismo. Obviamente, no primeiro franquismo de todo, claro, porque torturaban por gusto, e na época do franquismo torturaban para obter información principalmente e para provocar caídas. E conforme cando chegan ao dirixente, o que se lles fai a boca agua porque pensan toda a información que poden obter da estrutura do partido e do lugar onde está a multicopista e todo eso, cousa que eu non sabía porque eso levábamos moi paralelamente. Por lo tanto, o tema é, mira, os que eu me fixei, os que eran traballadores aguantaban a puro huevo, non? E os que éramos intelectuais aguantábamos utilizando a inteligencia emocional, con inteligencia, o sea, tratando de estar por riba deles, porque eran bastante primitivos, en general, intelectualmente, e quedar por eles, por riba deles, éticamente, e utilizar sempre a inteligencia, sobre a base de manterte ben físicamente, na medida que depende de ti. Porque tamén nos tiñan ali nun zulo, nunha cousa dun metro cuadrado ou algo así. Pasaron outros compañeiros meus e iso foi a miña celda na maior parte do tempo. Para mí era un descanso estar ali. Me poñían o billo, ali e dormía, pero tiña que estar de maneira de que se entraban pola porta eu colocarme de pé rápido para me horrorizaba a idea de que me levaran a rastras ou non estar preparado
para cada paso. E cando salía dun interrogatorio reflexionaba, barrenaba, como se decía nas cárceles, e non sei se se di agora todavía, sobre o próximo que podía haber, tratando de manterme firme sobre a base de que eso que facían algúns, e deulle conto isto pero non lle conto aquelo, pois no caso dun dirixente é moi complicado. E aparte que a mí me parecía máis fácil, porque que é o que contas e o que non contas. Unha vez que se rompe a resistencia e entras en pánico, fan de ti un pandeiro, non? E entonces se trataba de aguantar dende o principio e asinar unha declaración dicindo non a todo, cousa que logo recuperei porque no Arquivo Histórico Nacional me facilitaron 100 folios, etc. Pero tamén vos digo unha cousa, que me quedei porque aí non aparecen os informes policiales, que podía ser o máis interesante. Aparece toda a documentación da represión, diríamos. E son documentos donde pola linguaxe que empregan nós somos nada. O sea, os detidos non son nada, comprende? Por iso que facerles ver ali que eres algo máis que eles é moi importante psicolóxicamente. E estuve vendo as declaracións dos meus compañeros e non seguín, porque tamén a mí me costa bastante reproducir todo isto, e sería un esforzo que estaría dispuesto a facelo pola causa da justicia, da reparación e da verdad sobre a represión por parte do franquismo. E logo eu salín dali, como decía Manolo Amor, Deus decía, lle gustaba decir, non sei, sacou esa metáfora, como el César a la vuelta de las Galias, porque unha vez que lograra non... Triunfante. Totalmente triunfal. E de feito, lles perdonei a vida, porque me viu Orbán. Eu non sabía que os meus compañeiros Camilo Dios e Augusto Valencia e algún outro xa denunciaran ante o xuiz que nos recibía o que estaba pasando comigo. Entón, mandaron a Orbán, que era o máis parvo, está aí, é abogado ahora en Ourense, a decirme que iba a facer, se os iba a denunciar. Eu dixen, que soltei o que facemos todos. Soltaba sempre uns discursos aí intelectuais. Lle expliquei que eles eran un engranaxe do sistema, que non sei que, o que quería salir. Non, cheguei, din os nomes todos, igual que fixeran xa os meus compañeiros. E outra vez, outro truco final, xa cando pasara a parte peor, quería eu, parecía que parara. E iso sí que foi doloroso para min, porque o tal nieto viu con un tipo vestido de traxe, con chalequito, por eso toda esta experiencia nos fixo cambiar de look inmediatamente, porque un tío de traxe, de corbata, encarbatado, que non aparecera para nada. Solamente o amigo de algún policía mío, ni sequera era policía, apareceu na porta da celda dicíndome, Carlos, ya tienes que explicarnos de una vez cómo funciona la organización del partido. Y expliqué que eran quehacer y dos tácticas de la socialdemocracia de Lenin. Por lo suro de verdad. Y estuve explicando y cómo esto y cómo aquello otro y votando siempre man de ese recurso que eu utilizaba, que é a facilidade de palabra, que nos servía para todos, ¿no? Yo oí decir a Pablo Iglesias que el para ligar ten que utilizar a facilidade de palabra, que non é tan guapo como outros, supoño que Pedro Sánchez e outros así que se ligan coa planta que teñen. Eu sempre utilicei a facilidade de palabra tamén porque me estaba enfrentando, non estaba na Dirección General de Seguridade de Madrid, me estaba enfrentando en Ourense con xente con pouca experiencia. Non foi a única detención política que hubo, en fin, no tardo franquismo en Ourense, e moi traumática, o sea, en proporción incluso ao que pasaba en Vigo coas detencións de traballadores, o de Ourense foi dunha brutalidade extrema. Eu lo digo sempre, dunha brutalidade extrema. En definitiva, se trataba de non pagar a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, que é algo que sacáramos nós, e anos despois sacou Comisións Labrega, me decía Francisco García, o alcalde de Allariz, algunha vez que me invitaron ali para falar do tema dos xudeos,
me decía que logo eles continuaran eso, etc. Pero o que nunca din é que eso fora iniciado polo PC e polas comisións campesiñas e que fora algo tan costoso. Ese dereito, que era un dereito importantísimo, era unha cantidad enorme de dinheiro que tratar como empresarios os labregos para que pudieran ter unha seguridade social. Eran reivindicacións, en fin, importantes. Na época do franquismo todas as reivindicacións eran importantes. Bueno, ao final falei máis do que pensaba. Sí, e eles teñen máis preguntas. Cantas preguntas máis hai? Solo unha, dúas, porque hai que axustar o tempo. Dúas. Solo dúas. Javier, e ti como te chamabas? Jacobo. Jacobo, sí, perdona. Pois fa, Jacobo. No, falate primeiro. Dúas preguntas. E antes disso, unha pequena reflexión, se me permite. Acerca da represión e da tortura, que é un tema que abriu o meu compañero Abel, que vostede ten esta visión, a que respeto, e sobre todo, de que eses temas sería mellor tratalos dentro dun proceso judicial, ou é o que vostede gustaría. O sea, estou de acordo con esta visión, eso ante todo, pero entendo tamén que ten un interese histórico moi importante no que afondar sería bastante interesante para nós, non quero tampouco convenceron de nada. É verdade que hai un problema que vostede comenta, que vostede xa comentou, que é o problema de caer no sensacionalismo, no morbo, incluso non mencionou, pero no victimismo incluso, pero que a pesar de todo isto, creo que desde o punto de vista historiográfico sería interesante, e tratando desde un punto de vista científico, é posible non caer en todo isto. Deixando isto a marcha, as miñas preguntas, a primeira sería bastante simple, como era correr diante dos grises, unha frase que se repite moito ainda a día de hoxe, como eran as sensacións. E outra pregunta é acerca da legalización do Partido Comunista. O sea, usted mencionou que nun inicio, isto non tiña ni idea, que nun inicio non estaba contemplado a legalización, sí, bueno, eso sí, que a legalización de partidos estaba contemplada para o Partido Socialista, por lo menos, e que, bueno, posteriormente sí que se legalizou o Partido Comunista. Isto pode ser, bueno, aparte de que evidentemente non se quere legalizar o Partido Comunista, pode ser que o Partido Comunista xa se sentise moi cómodo dentro da clandestinidade e tampouco interesara 100% a legalización, ou era algo secundario, quizás, pregunto. Pero como podes decir, imaginar que nos sentíamos cómodos na clandestinidade cando eu vos conto durísimo que era eso para nós, e non digamos para nosas familias? Como? Hai que facer unha historia humana, o sea, sabendo que a historia fan os homes, non son categorías políticas ni institucionais. Eu xa expliquei, respiramos aliviados, incluso os que estábamos máis metidos, aliviados por poder volver a unha vida normal e non ter que estar, sabíamos perfectamente que estamos defendendo os intereses de todo, poñendo a cara por todo o mundo e o corpo e todo máis. Como alguén pode pensar nunha cousa así? Esos son o tema dos conciliábilos e a deshumanización dos comentarios políticos que por outra parte a historiografía está un pouco a marxe deso, que a mí me parecen éticamente indeseables. Ou empezando polo propio Carrillo, Dios mío, e polo propios dirixentes, volver a España, ter unha casa, poder andar pola rúa, que os seus fillos podan ter unha vida normal, os exiliados falo. Eso, por favor, eso hai que prolongalo para qué? Por qué? Home, se podemos conseguir un cambio máis serio, sí, se non, non. Logo, o tema dos grises, eu neso teño unha especial experiencia porque estaba anteriormente a isto que falamos, ao retorno a Galicia, eu fun moi de ir a Complutense de Madrid, bueno, porque estábamos na Castellana, pero iba con frecuencia a comer ao comedor do seu no campus actualmente da Complutense. Os edificios están máis ou menos igual, e entonces máis ou menos me avisaban ou me atopaba e había continuas, diríamos, escaramuzas, entre comillas, entre estudiantes e
e policía armada, non? O sea, e os grises e a policía armada daquel momento. E iso participei demais, porque entre eso ir a manifestacións todas das que me enteraba, me prenderon 2 veces, unha diante da embaixada dos Estados Unidos e outra en Cibele, nunha manifestación do movimento obreiro juvenil xunto coa filla de Camacho. Nos prenderon os 2 ali botando vallas no medio da Castellana, estas cousas, non? Era o máximo que chegábamos nos, que éramos bastante pacíficos. Entón, o tema dos grises donde se deu foi no campus actualmente da Complutense. Hai fotos. E iso era, normalmente iban da cabalo ou a pé, e cargaban. Lle decíamos desertores del Arado, aprendí no ali, do que me acordo era eso, e logo lle cantábamos eso de el ejército del Ebro, una noche el río pasó, ai Carmela, non? O rumba, la rumba, son das que máis me acordo, é dun tal Pozas, que era un anarquista que debía de estar todos os días. Normalmente me enteraba, iba, lle tirábamos pedras e eles viñan ben coa porra, ben da cabalo detrás nosa. E iso mantiña, digamos, un clima de loita e así. Eu era, de rapaz, era algo traste, pero non demasiado. Porque como me din os que me coñeceron do barrio de Colla en Vigo, me dediquei a estudiar moi rapidamente e non era nada hábil. Cando tirei algunha pedra non chegaba a ningún lado, excepto en agrónomos unha vez que subían eles con casco, isto hai que decir, pola escaleira, e tirei unha así vertical que lle pudo ter caído. Levaban casco, levaban casco. E de todas as maneiras, mira, as manifestacións no franquismo estudiantís e obreiras e todo, eran grupos pequenos que se movían dun lado para outro. A única que parecía unha manifestación de verdad foi a de maio do 68, cando salimos despois do recital de Raimon da actual Facultade de Xeografía e Historia e marchamos todos juntos un tramo hasta chegar á Avenida da Complutense. Entón, eu era dos que máis berraba eso, hasta creo que foi o primeiro que lancei o berro de si viene la policía non nos moverán. Entonces, pero e logo viñeron e me acordo porque os piñeiros que agora están enormes estaban recén plantados e escapamos por todos os lados, porque iso é o problema que tiña. O problema que tiña é que dábamos saltos, ocupábamos a rúa e logo escapábamos, e no cual eu me fixen moi experto. E de feito, unha vez en Vigo trouxemos a Xunta Democrática de Galicia, esta da que falei, non estaba Don Valentín, pero sí que estaba García Godín, de Democracia Cristiana da Coruña. Entón, tuvemos no Hotel Bahía de Vigo unha reunión, xa nos reuníamos un pouco así atrevidamente, etc. E viñemos en manifestación pola Avenida de Samil, a actual Avenida de Castelao, e ao chegar ás travesas tamén se me ocurriu a min decir, si viene ela... Non, decíamos. Aí decía outro lema distinto de... policía, detente, a Xunta está presente. Cargaron, e hai foto, porque as fixo José María Mella, ahora profesor na Autónoma de Madrid, hai fotos de como cargan. Entón, claro, éramos unhas dúcias de persoas, era o máximo que se conseguía naquela época. E que pasa? Que os que tiñamos experiencia de dar saltos, inmediatamente nos metimos entre os coches. E a García Godín, creo que Alonso Montero tamén, e a outros. Estabas aquí, non? Estabas aquí. Exacto, aí foi no de Raimon. Ademais, que nos organizou Arturo Mora, que morreu novo, era compañeiro meu de inxeneiros industriais. Entón, lle deron un pau ali aos que eu tiña moita experiencia, ainda así, diante da embaixada, como é, Yanquis, democracia así, Yanquis no, e todo eso, no? Fuera los Yanquis de España, e todo eso, pois me colleron nun portal. Me metí nun portal con mala sorte, me colleron e aí me deron forte. Aí foi cando se intercederon. Me deron unha paliza boa con odio, con saña.
O sea, me dieron con odio os policías armadas. O informe do Policía Armada que me prendeu en Cibeles era unha xente coitada de todo. Fixe un informe ali de que estaba botando berros, berrando e unha versa ali no medio da carretera, no medio da avenida e todo eso. E, en fin, é verdade, a policía era un posto de traballo nese momento para xente que viña do rural ás cidades, claramente. Por lo tanto, así era. Se me permites unha cousa, porque detrás desta pregunta e desta reflexión é algo do que eu sempre insisto nos alumnos, que ti acabas de deixar moi claro, que unha cousa é a historia e outra cousa é a xustiza. Os historiadores nunca podemos facer xustiza, pero justamente nun caso como este, digamos, o asunto está moi cercano. Hai posibilidades de xustiza e, por lo tanto, se pode falar de xustiza, a historia ten outro papel diferente, que no fondo que non está dicindo Carlos. Bueno, e sobre o tema da pregunta, eu me comprometo aquí, eu preparo e facemos unha grabación ou unha clase sobre o tema da tortura en detalle. Ou un TFG. Un traballo sempre estou dando isto, digamos, ideas para que falan TFG. Se queredes, ademais, vos podo facilitar de algún outro compañeiro meu daquela época tamén que pasou por eso, e aspectos de investigación. Ahora, logo, aspectos de justicia, verdade, de reparación, pois eso dependemos de como evoluciona o da memoria histórica. O Emilio Silva sempre lle digo, a ver cando chegades a esta, a ver cando chegades a esta, pois cando se poida. Tamén é significativo que non se chegue. Que eu creo que eso, aí hai algo que hai unha reflexión moi profunda. Eu tan pronto se queira empezar, serei naturalmente dos primeiros, independientemente da miña situación administrativa coa universidade. Entre outras cousas porque vou a continuar co traballo académico. Vamos a última pregunta. Javier. É unha pregunta, é unha concisa, despois varias ramificacións. A pregunta O sea, é un árbore. Un feixe de preguntas. Un feixe de preguntas. a pregunta é que na teoría, no discurso reconciliador, que había que reconciliar? E despois, reconciliar significa equiparar víctimas con verdugos? Mira, reconciliar é principalmente os bandos da Guerra Civil. É dicir, pensando de que asumindo que perdéramos a Guerra Civil. Perdimos a Guerra Civil. Entón, se queremos conectar coas novas generacións, xa non lle vai importar nada a Guerra Civil, e do que se trata é de reconciliar os españois ao redor da reivindicación da democracia, porque había moitos datos que indicaban que sectores dos gañadores da Guerra Civil empezaban a estar de acordo con superar a situación de ditadura e chegar a unha situación de democracia. Sobre todo é unha decisión, en primeiro lugar, militar, non? Obviamente, porque se acabou. O PC durante a Guerra Civil era unha organización armada, non? E controlaba boa parte do exército republicano e logo foi durante a guerrilla unha organización armada. Era como noutros lugares de América Latina e aceptar a vía pacífica con todas as consecuencias. E logo para sacar o tema da Guerra Civil das fábricas, dos centros de estudios, do mundo da cultura, para captar para a loita contra a dictadura a sectores desgasados, digamos, dos ganadores da Guerra Civil. E iso deu un resultado fantástico. Javier Pradera, o do País, o conta moi ben. E porque a dirección do PC sabía perfectamente que empezaran os movimentos no ano 56 en Madrid e eran fillos todos de franquistas, ¿no? E iso foi moi importante para o movimento estudiantil e para todo, porque a Guerra Civil a perdimos e logo mataron a miles e a perdimos e non se pode seguir coa guerra, unha guerra civil que está perdida e con unha estrategia política de derrota. E hai que coller e empezar a traballar, e iso viu da experiencia rusa, que foi o que legalizou esa idea de reconciliación
nacional, porque naquel momento aínda se estaba na Terceira Internacional e, bueno, estaban, se non Stalin, que morreu no ano 56, aínda estuvera Stalin neso, e iso xa o deixara teorizado Lenin, o tema de como traballar dentro do zarismo, dentro da estrutura do sistema, en fin, totalitario, para promover un movimento de masas sustituindo o protagonismo da loita armada polo protagonismo dos movimentos sociais. Mais entón significaría unha desas consecuencias que dixeste, significaría aceptar o régimen franquista. bueno, eso se facía para poder derrocar o México franquista. Para derrocalo, eu sei que é moi difícil de entender desde un punto de vista de ideoloxías etiquetadas. Eso foi un cambio de estrategia para poder tumbar o réxime. Mira, déxame, para aclarar isto, para que entendades, houve incluso unha escisión do Partido Comunista, que se chamaba Bandera Roja, onde estaba Jordi Soletura, que indo máis alá, e ademais o fixeron, nas eleccións municipais nas últimas do franquismo, cando xa houve esa apertura de tercios familiares para as eleccións a Cortes, e logo unhas eleccións municipais para cabezas de familia, eles optaron por presentarse, no ano 73 creo que foi, presentarse ás eleccións municipais, facendo entrismo na estructura do régimen. E eran, digamos, bueno, justamente era xente que proviña do Partido Comunista, nunha lógica gramsciana, que seguían esta mesma idea que estaba dando resultados no ámbito sindical, pero que optaban xa por incluso o ámbito político. Solo ocurrirá en Barcelona, en Cataluña, e de feito conseguiran algo moi curioso, que o concelleiro máis votado de toda Barcelona era un dirixente veciñal afiliado a Bandera Roja. Mira, o asunto era unha vía que puxo moito risco as estruturas do réxime e permitiu. Mira, todo eso neses anos 50 que se dan ese xiro da loita armada á loita pacífica, a guía de acción é Lenin sempre, porque Lenin en la enfermedad infantil del comunismo deixou moi claro que a pureza ideolóxica levaba a outro lado, o sea, a búsqueda da pureza buscaba a outro lado, non levaba a outro lado, ao contrario do que se pretendía, e que a ideoloxía ten que adaptarse á situación histórica de cada momento, e decía tamén que a teoría é gris, pero por non decir algo peor, como aceiro diría eu, pero a vida é como un árbol vivo, e entonces en definitiva se trata de aprender algo do que é o sectarismo, que nos impide cambiar a realidade e a búsqueda de purezas ideolóxicas. É aprender que as organizacións políticas, neste caso de esquerda, marxistas, etc., non poden ser un obxecto e as súas ideoloxías en sí mesmas, senón un medio para transformar unha realidade. En aprender que non se pode pôr a ideoloxía por riba das persoas. E aprender, en todo caso, que a historia, pois eso, ten un resultado que é o que se perdeu a guerra civil e se perdeu a loita armada no monte. E entonces hai que cambiar radicalmente. E dentro do movimento comunista internacional o que máis axudou son justamente as obras de Lenin contra as que Stalin non iba, porque Lenin foi nese sentido, a pesar da imaxe que podan ter outros, un gran táctico, non? E iso permitiu eso, e logo permitiu a transición na medida que unha vez que non conseguimos a caída da dictadura dende a rúa, poder negociar e que o país, o Partido Comunista, xogara un papel importante, pois o cambio a unha democracia o máis clara posible, etc. E o Partido Comunista se fixo un interlocutor necesario, primeiro porque tiña a hegemonía na oposición, e segundo porque tiña moi claro que non era, que a loita pola democracia non debía ser unha loita, unha continuidade da guerra civil entre vencedores e vencidos. Pois a outra, xa se mencionei antes, pero se reconciliar significa equiparar as vítimas con produtos. Unha especie de perdón general. Mira, eso vos lo digo con toda sinceridade, neso non se pensaba. Por que non se pensaba? Porque seguía habendo víctimas. Porque estás falando das víctimas da guerra civil, verdad?
Bueno, pero é que no 56, cando se falle eso, siga habendo víctimas e haberá mortos hasta Baena, Reboiras, Daniel e Amador, é dicir, hasta os finais dos 70. Entón, eu sabedes que nos temas de memoria tamén traballo, do punto de vista da historiografía, etc. Pero así, se me pides testimonio, eu che digo con toda sinceridade que as víctimas da Guerra Civil, pois non falábamos delas porque tiñamos víctimas todos os días. Tiñamos víctimas todos os días, non masivas como naquela época, pero e nós mesmos podíamos ser froito da represión ao día seguinte. Entón, o que sí había era solidaridade se morría alguén, solidaridade se prendían alguén. Entendes o que digo? Solidaridade se metía un tiro a alguén. Ese é o que había. A solidaridade coas víctimas. No antifranquismo era solidaridades coas víctimas que xeneraba a dictadura en tempo real. Ese tema se empezou a plantear despois da transición a partir de Emilio Silva e a iniciativa da Asociación da Recuperación da Historia, inmediatamente hasta Carrillo apoiou eso. Pero naquel momento non estaban en riba da mesa, entre outras cousas, ademais, porque non nos perdera a Guerra Civil, digo perderan porque non eu nací moito despois, perderan a Guerra Civil e non querían seguir no lodazal da Guerra Civil que tanta morte truso ao bando perdedor. Entón, nin nos lo planteábamos. Non entraba nin na estrategia, nin nos programas, nin nos libros. Por culpa nosa? Non. Por culpa de que tiñamos que atender as víctimas que tiñamos cada día e que sabíamos que non se podía acceder á democracia pretendendo ganar a guerra civil que perdimos, que foi a vitória da Guerra Civil o que trouxe unha consecuencia a represión no primeiro franquismo. Digamos, uns dos aspectos máis positivos despois da transición é que todo aquilo que non se puido facer dende o movimento antifranquista se empezou a plantear e se pode facer a partir do 15M e súas expresións políticas hoxe en día. Mira, vos sois conscientes que o presente cambia o pasado, non? Que a nosa preocupación pola Guerra Civil non era deles, polo que está dicindo, pero incluso por unha cousa que ten que ver non coa historia, nin coa teoría, nin coa filosofía, nin coa historiografía, sino por algo que eu creo que tamén quedou claro hoxe, non? Que a emoción tamén forma parte do asunto e tamén se integra no asunto. Hoxe que se fala tanto de feminizar a vida e o mundo, hai algo que ten que ver coas emocións que tamén forma parte desa historia, non? E de como a abordamos e de aquilo que somos capaces de pensar, de decir ou de calar. E desde logo, na época na que nos está falando da clandestinidade de Carlos, aparte desa idea política de que había que superar a derrota, ¿no?, con acción política para o futuro, había outra cosa moi evidente que é puramente emocional. Se te preocupas de que non te torturen ou de superar a tortura, como vas a estar pensando en a quen fusilaron 40 anos antes? Eso non lo podemos permitir. Despois, quen? Os netos. En democracia. Os netos. En democracia. E os netos, non os fillos. E non é o mismo os fillos que os netos. E non é o mismo a dictadura que a democracia. O presente cambia a forma e o interés que temos polo pasado. Moito máis claro. É unha das grandes conclusións desta última pregunta que vou facer. Como? Unha cousa non invalida algo. A súa visión non invalida a nosa. No, digo, o presente é que todo, home, claro, mira, non é un problema de maniqueos. Chegou a dar outro dato. Incluso non se falaba. Ele é unha fonte, Mira, non se falaba. A min me apareceu Kiko Guerrilleiro. O Guerrilleiro estuvo con este curso, non? Con este non estuvo, hai 4 anos. Hai 4 anos. 5 anos. Un guerrilleiro de Valdeorras que eu era compañeiro meu no Comité Central porque ele era o delegado no Comité Central da organización do PC en París, no siglo. E eu o coñecía, pero non sabía que fora un guerrilleiro. Por qué? Porque non é que estuvera prohibido falar eso, que non se falaba, porque nas reunións se falaba do que se falaba, dos movimentos sociais, da solidaridade, das estrategias para derrocar a dictadura, e me quedo moi asombrado hasta o tema da tortura. Hasta o tema da tortura, co meu compañeiro Fernando Miramontes de Ferrol, o leín outro día no Correo Galego que lle fixeron tamén o quirófano el ali.
E me acabo de enterar agora, porque non falábamos, porque éramos enormemente pragmáticos, ou se diría activistas, e estábamos ao que estábamos. Dedicábamos todo o noso tempo, aparte das cuestións organizativas, a activar os movimentos sociais para poder desembarazarnos da dictadura e pensábamos nos optimistas históricos e logo acceder a un socialismo en democracia. Entón, o feito de que non seades capaces de entendelo demostra un problema non só da dificultad da empatía, sino sobre todo un problema, como somos historiadores ou estudiantes de historia, un problema historiográfico severo, moi severo, porque se non entendes o que fan os suxeitos da historia, por eso é tan importante a historia oral e o testimonio oral, porque todo isto eu supoño sobre papel, que o poñerei sobre negro sobre blanco, non é o mismo que falando aquí vos me facedes preguntas e podo responder as preguntas que podan inquietar máis, que son preguntas que desde o meu punto de vista son de incomprensión e dun exceso de idealización tamén, unha cousa de... Por eso eu hoxe me gusta cando resurde o sectarismo ideolóxico, digo, que a ideoloxía este despois dos homens, que este a ideoloxía despois da xente. Non vale a ideoloxía se non sirve para entender a xente, falando ahora como historiadores, ou podemos decirlo dun enfoque historiográfico, se non vale para entender como persoas e coas súas contradicións e coas súas motivacións aos suxeitos históricos. Bueno, creo que temos que rematar, ¿no? Bueno, pues moitas gracias, Carlos. Bueno, gracias. Oye, dúas cousas. Están xa na rede os apuntes que Javier e Adrián prepararon en papel de reinos hispánicos, para os que teñen que presentarse ao exame do 26 de xuño. E outra cousa, tedes aquí isto que lle podedes botar unha ollada e vos explico como funciona a carteira de pasar a fronteira. De acordo? Pero tienes que vir por aquí. Tedes que vir por aquí porque queríamos grabalo, etc. No, espera que venga que estea a cámara, é un truco moi simple. Primeiro saca isto, sí, saca as páxinas e tal. A ver, os interesados na logística, sobre todo o colega Risueño que é o que nos alegra a vida aquí. Fixadevos como se facía. Ahora xa non teño tanta habilidade. Ahora xa non te acordas como era. Sí. Fixadevos, Mira, fixadevos como funciona. Mira, isto se saca e fixadevos que estupendo isto para guardar o pasaporte ou notas que levaba para reunións. Entón cambiaba o carné de identidade polo pasaporte e ao revés, según entrara ou salira de España. E que eu saiba, había que preguntarlle a Domingo Malagón, isto nunca chegou a descubrirse. Que eu saiba, que eu saiba. Había outros, esta era a carteira máis manexable que había. Testimonio histórico, de acordo? Sempre salías por Endaya? Por Irún e Endaya. Se algunha vez por Barcelona, normalmente Irún e Endaya, e collíamos todo o tren que iba de Galicia ata Irún, e logo metíame en un lavabo e facía o cambio de un... Pero entón tiñas que levar un abridor. O abridor iba na carteira, pero non levantaba sospeitas. Porque, bueno, é un obxecto cotidiano. Pois eu que sei, non podían sospeitar nada e desta maneira pasábamos desapercibido. Logo utilizábamos este pasaporte en Francia, porque, claro, ali tamén estábamos ilegais. Bueno, pois nada máis. Espera un segundo que eu vou fazer unha foto. Estás moi guapo, nunca tan guapo estuve hecho. Bueno, é que non vos dixen, porque unha das cousas que facía eu e algúns outros era cambiar na cara constantemente, a veces con bigote, outras veces con barba guevariana,
outras veces así, para confundir aos que non facían o seguimento. Sí, os que facían Dejamos aquí antes el comentario. O comentario, sí, pero iso non ali xa, me parece. Os que temos que entregar yo Arteaga tamén podemos poñelo aí. Poñedeo no montón do lado, no montón pequeno. Vale. Pasou unha lista a segunda hora, Pasei. pero de nuestra clase. Porque a mí me llegó una lista de la otra clase ahora en la conferencia. No, ¿y dónde está? No, a outra que pasei. Yo firmé una lista en la primera clase. ¿Dónde está? Levou unha este pardo. Sí, pero levou unha... Acabo de chamar